O 2024 está a ser un ano negro nas estradas da provincia de Pontevedra. Son xa 19 as persoas que perderon a vida. 3 delas fixérono durante os meses de xullo e agosto, que deixaron ademais 180 accidentes con danos persoais. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta información con máis datos. Antes, titulares. A prisión un dos 4 detidos na Operación Horda contra o narcotráfico desenvolvida en Ribadumia Portas e Monterroso. Os outros 3 quedaron en liberdade, pero todos están a ser investigados por un presunto delito contra a saúde pública. A presidenta da Comisión Europea de Pesca visitou a lonxa de Ribeira, mantivo unha xuntanza co sector pesqueiro para levar as súas demandas a Bruxelas. O alcalde de Pontevedra satisfeito co funcionamento da cidade. Iso si, Miguel Anxo Fernández Lores recoñece que existen disfuncións. O PSOE de Rianxo demanda a posta en marcha do Plan Madruga. Piden ao Executivo a implantación de medidas que favorezan a conciliación. Unha vintena de remeiros visitarán as Rías Baixas. Faranno no marco dunha viaxe especializada neste tipo de deporte organizada por unha axencia do Canadá. O percorrido busca ser unha mestura de deporte e cultura. Estamos nas novas do día, comezamos. A prisión unha das persoas detidas no marco da Operación Horda, que realizou rexistros nos concellos de Ribadumia e Portas e no municipio lucense de Monterroso. Hoxe pasaron a disposición xudicial no xulgado de Caldas os 4 detidos. Os 3 restantes quedaron en liberdade, pero todos eles están investigados por un delito contra a saúde pública. Recordemos que no marco do operativo se incautaron 7 kilos de cocaína, 18 de haxix e 140.000 euros. Eu quero, insisto, agradecer o traballo da Policía neste caso e da Guardia Civil en outros e, bueno, pois demostrar que se está loitando contra un fenómeno delictivo que é verdade que cada vez é máis complexo, máis tecnolóxicamente máis sofisticado e que, polo tanto, fai falta estar a pé de obra e atentos. 3 persoas falecidas e 180 accidentes con danos persoais. É o balance que deixan os meses de xullo e agosto nas estradas da provincia de Pontevedra. Cabe destacar ademais que os 3 mortos circulaban en motocicleta ou ciclomotor. Son datos da Subdelegación do Goberno que hoxe presentou o seu responsable Abel Losada e que se corresponden ao verán no que o volume circulatorio foi o máis alto dende o ano 2019. Nestes 2 meses pasaron pola provincia pontevedresa case 2.880.000 vehículos con viaxes de longa distancia. Entre xaneiro e setembro levamos 19 persoas falecidas nas estradas da provincia de Pontevedra. E esta cifra sí que é unha cifra negativa, unha cifra, bueno, pois que se sale da media pola parte, digamos que pola parte alta. Destas 19 persoas, o 70% eran usuarios vulnerables, motoristas, usuarios de ciclomotores e peóns. Por lo tanto, temos que seguir poñendo foco neste tipo de usuarios e de persoas. Destas 19 persoas que perderon a vida nas estradas pontevedresas no que levamos de 2024, 8 eran motoristas, 3 conducían ciclomotores e 2 eran peóns. No que se refire aos falecidos durante o verán, a cifra é equivalente á de anos anteriores. A excepción atopámola no 2020, cando se acadou un pico de 9 mortos. En canto ao número global de sinistros con danos persoais, 180, está tamén por debaixo da media dos últimos 5 anos, que se sitúa en 194. Pola súa banda, 11 persoas resultaron feridas de gravidade fronte ás 19 do último lustro. Finalmente, o número de feridos leves foi de 270. Segundo Losada, as estradas autonómicas son as que rexistran maior índice de sinistralidade e apuntou que o 43% dos accidentes con danos persoais prodúcense nestas vías fronte ao 29% que se dan nas de titularidade estatal.
Un veciño do lugar de Meiquiz, na parroquia Rianxeira de Leiro, falecía pasada tarde mentres manexaba un tractor na súa finca. Pasadas as 7 da tarde, os bombeiros do Parque Provincial de Boiro recibían o aviso dun accidente. Porén, cando chegaron ao lugar, os efectivos desprazados comprobaron que non se trataba dun sinistro, senón que a vítima sufrira unha indisposición mentres traballaba. Atopábase en parada cardiorrespiratoria, polo que lle practicaron a RCP durante 15 minutos ata a chegada do helicóptero de urxencias cos sanitarios, que tan só puideron certificar a súa morte. Tamén participaron no operativo axentes da Garda Civil, Policía Local, Protección Civil e o 061. A Policía Local de Poio busca un condutor que se deu a fuga tras unha colisión en San Xoán de Poio, pero o máis grave do incidente é que fixo levando a rastro unha muller ao redor de 51 metros. O choque produciuse preto das 5:10 da tarde do luns. O turismo colidiu contra outro vehículo estacionado e marchou sen deixar os seus datos. Unha familiar do propietario do coche danado, que foi testemunha do sucedido, optou por seguir ao responsable nunha motocicleta. Conseguiu que o turismo parara, pero o home negouse a dar os seus datos e finalmente arrancou o vehículo. Nese momento a muller quedou colgada da ventá e foi arrastrada durante varios metros, sufrindo lesións polo arrastre. Os axentes fan un chamamento á cidadanía para localizar o condutor do primeiro vehículo, un Peugeot de cor azul. A presidenta da Comisión Europea de Pesca, Carmen Crespo, visitou a lonxa de Ribeira. Ali mantivo un encontro con representantes do sector pesqueiro para recoller as súas demandas coa intención de trasladalas ao Parlamento Europeo. Acompañada pola voceira dos populares ribeirenses, María San Pedro, e a presidenta do PPDG, Paula Prado, a presidenta da Comisión Europea de Pesca visitou a lonxa de Ribeira. Alí, ademais de coñecer as instalacións, as que destacou a súa modernidade e a aposta pola innovación, Carmen Crespo tivo ocasión de reunirse con representantes do sector, que lle trasladaron as súas demandas. O que queremos é mostrarlle o que é este polígono industrial para nós, que é a nosa lonxa, a lonxa de Ribeira. Gracias tamén a súa xerencia por abrirnos as portas desta casa e como non, pois mostrarlle todo o traballo que se leva a cabo aquí no día a día e tamén pois as preocupacións que a nosa xente do mar pois ten a día de hoxe, que sabemos que Carmen pois vai a levar a nosa voz tamén ao que é esa Comisión de Pesca na Unión Europea. A presidenta comprometeuse a facer chegar estas demandas ao novo comisario europeo, co obxectivo de reflotar un sector clave para diversificar a costa. Es un sector que es muy vulnerable, lo hemos convertido en más vulnerable todavía, pero diversifica la costa como nadie. Si no existiera la lonja o el arrastre o el cerco o alguna de las modalidades más importantes que tenemos en la pesquería gallega, habría que inventarla, porque sin eso el turismo mermaría de forma importante, o la industria, o la transformación, o el comercio. Por lo tanto, la pesca diversifica la costa de forma importante y así lo tenemos que ver. Y verlo con posibilidades de futuro. Hasta el momento las quejas de nuestros pescadores eran muy claras. La sostenibilidad está muy bien y los primeros que quieren que los caladeros estén en las mejores condiciones son nuestros pescadores. Pero para que estén bien los caladeros y pueda trabajarse la sostenibilidad, hay que trabajar. Y lo que se ha mermado es la capacidad de pesca durante todos estos años. Criticou o veto imposto ao arrastre de fondo e os recortes de cota que están a poñer en risco a determinados segmentos da flota. Entre os seus obxectivos destacou a necesidade dunha reforma da política pesqueira común. Hay una reforma real de la política pesquera común. Esa reforma que después de una década es absolutamente necesaria, teniendo en cuenta que hay temas obsoletos o difícil de cumplir. Hablamos del desembarque, por ejemplo, y en estos momentos es muy difícil cumplirlo tal y como establece la política pesquera común. Y si queremos seguir con la sostenibilidad, con pasos importantes, pero desde luego no lastrando la rentabilidad, tenemos que modificar de forma importante esa política pesquera común. Y eso es lo primero que el comisario o comisaria se va a encontrar. O alcalde de Pontevedra satisfeito co funcionamento da cidade. Neste arranque do novo curso político, Miguel Anxo Fernández Lores fixo balance do labor do goberno municipal no actual mandato. Aínda que recoñece que existen disfuncións, o rexedor asegurou que o seu compromiso é traballar para que a cidade reciba un novo impulso. Todos estes proxectos constatan que estamos a tomar nota, de que estamos dando novos impulsos,
tanto na capacidade de xestión como na iniciativa política. Por lo tanto, pues, seguiremos traballando. Este Concello funciona, eu creo que cada vez mellor, e temos, bueno, pues, ganas de seguir poñendo no mapa e de que siga sendo unha referencia para todo o mundo, non? O novo contrato de residuos, a renaturalización do Gafos, a adxudicación do Parque da Parda, a programación previa aos premios Feroz ou a licitación da reforma de Rosalía de Castro e do novo vial de Mollabao son algunhas das cuestións que o goberno local conta con sacar adiante próximamente. Fernández Lores destacou tamén o cambio de actitude que asegurou se deu entre os partidos da oposición. De feito, confía en que as novas posturas permitan chegar a acordos que fagan que os orzamentos pro 2025 poidan sair adiante. O alcalde explicou que o goberno xa está traballando na elaboración destas contas, disposto a chegar a acordos con Partido Popular e Partido Socialista. O alcalde de Pontevedrés referiuse tamén ao anuncio realizado onte polo presidente da Xunta sobre o canon de Sogama. Alfonso Rueda comprometeuse no Parlamento a cubrir con fondos autonómicos o 60% da suba destas taxas pros concellos. Así as cousas, Fernández Lores considera que esta non é unha solución definitiva para paliar o impacto que este incremento terá nas arcas municipais, sobre todo dos concellos máis pequenos. Que pasou agora? Pois pasou agora que esta subida, que é un sablazo, oiga, pois cabreou a todo o mundo, non? Tamén os alcaldes e alcaldesas do Partido Popular. E o que fixo o Partido Popular neste momento foi, bueno, pois atender, obviamente, as demandas dos seus, porque eran moitas, e logo o que fai é embarrar o campo. O Partido Popular sempre embarra o campo, barra o campo, entón que se sube, que se baja, que se quita, que se va a dar subvenciones, que se non vai a dar. Non sabemos como se vai a executar este tipo de cuestións, non? Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de contado. O PSOE de Rianxo segue a demandar medidas que favorezan a conciliación das familias, entre elas a implantación do Plan Madrugán no Colexio Brea Segade, que este curso tampouco dispón do servizo. O PSOE de Rianxo volve a instar o Executivo a poñer en marcha o Plan Madrugán no CEP Brea Segade para favorecer a conciliación das familias que a día de hoxe non dispoñen deste servizo para deixar os nenos no centro educativo antes do inicio do horario lectivo. Demandan os socialistas criterios máis flexibles para a posta en marcha do plan, como que se eliminen as ratios mínimas neste primeiro ano. Xa está implantado, xa se fixo a licitación, en breve dará comenzo, pero que a casuística que de que o Colexio Brea Segade pois queda excluído deste plan Madruga, e o que vai a supoñer é que no vindeiro ano, en caso de que haxa dúdas na matriculación das familias, pois evidentemente as familias van a optar por colexios onde haxa ese tipo de servicios, e eso vai en detrimento dun colexio simplemente por a vontade dun alcalde non querer implantalo, porque eles mesmos foron os que limitaron ese número mínimo a 5 rapaces. Non é entendible que un concello que queira apostar por un servicio de Plan Madruga no primeiro ano de implantación pois se poña unha limitación, cando ademais era unha das demandas das AMPAs, de facelo aberto, ver como evolucionaba o servicio. Piden tamén facilidades para inscripción no servizo, como posibilidade de asistir días soltos e non o mes completo, así como a flexibilización dos pagos, establecendo treitos horarios adaptados ás necesidades das familias. O funcionamento das familias é moi dispar, e o que se buscaba un poquinho con este plan Concilia era atender as necesidades das familias de Rianxo. Este funcionamento vai afectar tanto ao Colexio Castelao como ao Colexio Ana María Díaz Asados como ao Brea Segade en caso de que se implante. O servicio ten que ser un servicio flexible, non podemos poñer que simplemente as entradas teñen que ser de 7:30 a 9:30, e o pago ademais sea un pago único independentemente do tipo de servicio que estás usando, e non lle permites ás familias facer un uso selectivo dos días en base ás necesidades que tes no teu dereito de conciliación. E iso que lle reclamamos, é dicir, que sea flexible, que lle permita ás familias e que se axusten os pagos ao servicio que se fai, e que teñan, que analicen un poquinho o entorno do familiar, que teñan en conta as opinións das AMPAs e que realmente aposten por un servicio, e que non nos dean a disculpa de que este servicio se vaya a implantar con esas melloras o ano que ven.
O Concello de Boiro acometeu unha serie de actuacións encamiñadas a mellorar a seguridade na contorna do Colexio Santa Baia. Sinalizouse unha zona de bico e arrinca na fachada do edificio de primaria na que se proíbe o aparcamento entre as 8:30 e as 9 da mañá. O obxectivo é que sexa utilizado para deixar o alumnado e continuar a marcha, co fin de non interromper o tráfico e garantir a seguridade na hora de entrada. Este espazo foi habilitado a petición do propio centro e a intención do Executivo é ampliálo a outros colexos. Ademais desta actuación, adoptáronse medidas para mellorar a seguridade viaria na contorna de todos os centros con nova sinalización para favorecer a mobilidade. Unha vintena de remeiros visitarán as Rías Baixas. Farano no marco dunha viaxe especializada neste tipo de deporte, organizada por unha axencia do Canadá. A intención é que o grupo viaxe pola contorna para desplazarse despois ata Viana, en Portugal. O percorrido busca ser unha mestura de deporte e cultura. Dende a Mancomunidade dos Salnés destacan a importancia deste tipo de actividades que contribúen, aseguran, a desestacionalizar o turismo e atraen un tipo de viaxeiro moi interesante para a contorna. Non en van, os 22 remeiros que participan nesta expedición aboaron ao redor de 4.000 euros por participar na actividade. Teñen unha media de 45 anos de idade e chegan dende países de todo o mundo, como Suiza, Estados Unidos, Reino Unido e Australia. Ruth es la manager de una agencia, que es propiedad de ella, que trabaja en 20 países del mundo haciendo tours de una semana, de 4 días, de viajes de remo, ¿no? Viajes que mezclan el deporte y la cultura. Y ya el año pasado estuvo visitando esta zona y le gustó, y entonces empezamos este proyecto. Vamos a hacer los 3 días un viaje que sería La Toja, El Grove, La Illa y volver, otro que sería al día siguiente la isla de Cortegada y entrar por el río Ulla y volver, y otro que sería Cabo de Cruz, Ribeira, el tercer día. La estrategia de turismo náutico es un potencial importantísimo para esta ría. Tenemos grandes navegantes aquí, gente que ha navegado por todo el mundo, y su opinión es que la ría de Arosa, por su tamaño y por sus características, es de las rías con mejores condiciones para la navegación en el mundo. Entonces es un recurso que tenemos ahí, tanto a nivel deportivo como a nivel turístico, y en lo que tenemos que centrar más nuestros esfuerzos. Por eso este tipo de producto turístico nos interesa tanto. O Concello da Pobra volve poñer en marcha o programa Baila con Nós. Trátase dunha serie de obradoiros para dar a coñecer distintas modalidades de baile. Desenvolveránse no Colexio Salustiano Rieiras os días 20 e 27 de setembro. Os días 20 e 27 de setembro, o Concello da Pobra organiza unhas xornadas de portas abertas nas instalacións do Colexio Salustiano Rieiras para dar a coñecer o programa Baila con Nós. Son 4 sesións nas que poderán practicar line dance e baile social. Nós este ano decidimos diversificar un pouco a oferta cultural, incorporando esta nova disciplina artística, non? Temos tamén outras clases de bailes na Pobra, pero creemos que é bo pois que aparezcan máis ofertas e máis oportunidades para a xente. Apostamos por introducir un pouco estas dúas modalidades de baile que anteriormente se daban no centro sociocomunitario, pero, bueno, ahora a administración local pois tamén apostou para coller a testemunha desta actividade e seguir podendo ofertar aos veciños e as veciñas da Pobra. Os obradoiros estarán coordinados polo Taller Alecrín, que ademais destas xornadas de proba impartirá cursos de baile ao longo de todo o ano no municipio. E teremos, nun principio, un obradoiro de line dance de iniciación, que é esa modalidade individual para facer un pouco de todo, ritmos clásicos, ritmos latinos, incluso disco e funky. 2 de intermedio, porque xa levamos unha tempada facendo, e xa temos unha pequena canteira que quere continuar, e un curso de baile social, que vai a ser unha mestura de swing, tango, bailes estándar, bailes latinos e tropicais. A proposta está pensada para parellas, esta de baile social, e, bueno, no principio, pois, temos estas 2 xornadas. Aínda que estas xornadas de portas abertas son de balde, é preciso inscribirse previamente no teléfono 698 150432.
Preto de 200 deportistas daránse cita no Campeonato Galego de Remo de Mar, que se celebra este domingo na praia da Hornanda, en Porto do Son, a partir das 10 da mañá. Está organizado polo Club do Mar de Noia, en colaboración cos concellos de Noia e Porto do Son. Por segundo ano, o Club de Mar de Noia organiza unha xornada de remo de mar. Na pasada edición, a proba formou parte da Liga Española e este ano disputarase o Campeonato Galego, batendo o récord de participación co dobre de inscritos. Que o ano pasado tuvo unha excelente acollida e que este ano non vamos polo dobre de inscricións e, polo tanto, pois temos claro que vai ser un evento moito máis grande do que foi o ano pasado e que unha vez máis é memorial a José González Capeáns, que, como ben sabedes todos, pois foi un dos impulsores deste clube. O ano pasado contamos con 93 ou 97 participantes, este ano somos 170. Embarcacións o ano pasado apuntáranse unhas 57, este ano somos 133 embarcacións. Categorías tamén se doblaron, duplicouse prácticamente todo. E algunhas incluso máis do doble. A alta participación obrigou a acurtar os percorridos, así como a limitar as inscricións a 2 barcos por club e categoría. Ademais das distancias de 3.000 e 2.000 metros das categorías que participan no Campeonato Galego, haberá unha regata máis curta para as categorías base. En canto ao percorrido, temos programado 2.000 metros para cadetes e veteráns, 3.000 metros para juveniles e absolutos. Despois, a parte do Campeonato Galego, temos as categorías base, as que lle queremos dar unha regata dinámica para que os rapaces a vexan. Estas categorías non entran dentro do Campeonato Galego, pero si entran no trofeo, no memorial José González Capeáns. Van a facer unha regata pequeniña, pero moi vistosa. Destaca a participación de 2 remeiros paralímpicos que competirán na categoría xeral, demostrando a aposta do remo pola inclusión real. Ata aquí chegou a edición de hoxe das Novas do Día. Como cada xoves, quedan coa actualidade do sector vitivinícola da man de orixe e calidade. Sexan felices.